Boa tarde a todos e a todas, eu son Laura Filloi, xornalista de Ciencia e douvos a benvida á terceira sesión de Ciencia en Feminino, o ciclo de charlas en mesas redondas que organiza Ciencia en colaboración coa Deputación de Pontevedra. E facémolo co gallo do 8M, do Día Internacional da Muller, co obxectivo de darlle visibilidade, de concienciar sobre todos os obstáculos que teñen que enfrontar as mulleres científicas na súa carreira profesional. Estamos a falar da fenda salarial, estamos a falar do teito de cristal, e, por suposto, da conciliación familiar. Nesta terceira xornada de Ciencia en Feminino, que xa leva 5 edicións, contaremos con María Loureiro, con unha economista e, sobre todo, catedrática da Universidade de Santiago de Compostela. É directora científica do Centro de Investigación Interuniversitario en Economía e Empresa para a Sociedade, ECOVAS, para resumir. En 2024, o ano pasado, recibiu o premio María Bonenburger, un premio que outorga a Unidade Muller e Ciencia da Xunta de Galicia co obxectivo de conmemorar, de recoñecer e de poñer en valor as mulleres científicas galegas. A proxección internacional de María Loureiro é indubidable. É unha das economistas máis citadas de España e está incluída dentro do 2% dos científicos e científicas máis influíntes a nivel mundial, segundo o ranking elaborado pola Universidade de Stanford. E tamén é pioneira, porque en 2022 entrou na Real Academia Galega das Ciencias, sendo a primeira muller na sección de Economía. Polo tanto, ainda nos queda moito por facer. Un dos seus traballos de maior repercusión a nivel internacional e tamén nacional foi o estudo do impacto ambiental e económico dos danos ocasionados polo accidente do Prestige. Pero antes de darlle a benvida á nosa convidada, a María Loureiro, temos connosco a deputada de Igualdade da Deputación de Pontevedra, Sandra Bastos. Boa tarde, Sandra, como estás? Hola, Laura. Moi boa tarde a todos e a todos. Moitas gracias. Benvidos a un novo podcast do ciclo Ciencia en Feminino, que, como ben decías, Laura, promovemos conxuntamente a Deputación de Pontevedra e Ciencia. É un auténtico placer, como sempre, para min estaros aquí en representación en nome da institución provincial para intentar avanzar neste tema, neste programa que conta con mulleres expertas de diferentes ámbitos da ciencia para abordar temas, como ben decías, do traballo actual das científicas ou os estereotipos que aínda existen. Malabares atacando é o noso lema este ano polo Día Internacional das Mulleres. Un lema que estou segura que resoará moito para todas as mulleres protagonistas deste ciclo. Hoxe, como comentabas, Laura, contamos coa presencia dunha muller única, referente no mundo da economía, catedrática de Fundamentos de Análisis Económico da Universidade de Santiago de Compostela, María Loureiro, que leva anos investigando sobre a enerxía, a economía ambiental e agrícola. Moitísimas gracias, María, por acompañarnos e participar neste ciclo, pois ben sabemos que tes unha xenda tamén moi apertada. Gracias tamén a ti, Laura, como sempre, xornalista de Ciencia, que serás a encargada de realizar a entrevista de hoxe. Debemos ter claro que hai mulleres na ciencia, como ben decimos sempre, hainas agora, no presente, houboas no pasado e, por suposto, queremos que as haxa no futuro. Sen embargo, faltan referentes. Consideramos imprescindible construir un liderado feminino na ciencia. Os datos que coñecemos non son moi alentadores. Continuamos sendo menos nos grados de ciencias e a fenda aínda é máis profunda segundo vai avanzando na carreira profesional das científicas e tecnólogas. Por iso é vital promover iniciativas como este ciclo Ciencia en Feminino, un programa que axude a romper os estereotipos e contribúa a visibilizar a figura de mulleres científicas, físicas, economistas, neurocientíficas, matemáticas, entomólogas, químicas ou oceanógrafas. Mulleres como a propia María Loureiro, que nos acompaña hoxe, pero tamén Marca Peáns, María Tubío, María José Ginzo ou Cincia Folgueiras, as que xa escoitamos neste ciclo, ou Yasmina Martínez, Marta Castiñeira e Paula Gutiérrez Muñoz, as que teremos o prazer de escoitar a vindeira semana na mesa redonda que pecha este ciclo.
Sabede que nós, pola nosa parte, imos seguir traballando en prol da igualdade e o benestar das mulleres en todos os ámbitos da vida. Sempre decimos que temos que conmemorar, que celebrar e que pelexear por todo aquilo que todavía nos queda por acadar, que é moitísimo. E non só o 8 de marzo ou no mes de marzo, senón que todos os días do ano ese ten que ser o noso camiño, non? O noso obxectivo. Nós queremos leválo a cabo en todas as áreas de goberno como un movimento transversal que é como debe ser. Non me queda máis que dar as grazas de novo a María Loureiro pola súa participación hoxe. Os que estades, as que estades ao outro lado da pantalla, moitas gracias por acompañarnos. Agardo que cada vez sexamos menos as mulleres que teñamos que facer malabares, que se distribúan os pesos e poidamos liberarnos de toda a carga que non adoita recaer nos homes. Moitísimas gracias. Moitas gracias, Laura. Moitas grazas a ti, Sandra. Oxalá os malabares cada vez sexan menos, non? Como diste. Agora sí, despedímonos da deputada de Igualdade da Deputación de Pontevedra, Sandra Bastos, e imoslle dar a benvida a María Loureiro. Benvida, María, a esta terceira xornada de Ciencia en Feminino. Como estás? Moi ben, moitas gracias por terme, moi agradecida. Moitísimas grazas a ti por participar nesta iniciativa que, como sabes, o noso obxectivo é tratar de darlle visibilidade, non os obstáculos cos que vos enfrontades as mulleres científicas na vosa carreira profesional. Así que imos tratar de ir ao comezo de todo, da túa carreira. Non sei se sempre tiveches clara a túa vocación e se sempre te quixeches adicar á investigación. Non sempre. Ao principio, claro, ao principio, cando eres alumno, alumna, estás estresado e non sabes ni siquiera si vas a ser quen de terminar a carreira con boas notas, que oportunidades vas a ter laborales. E despois, bueno, cando finalmente rematas e cando ves que sí que hai posibilidades tanto no mundo da investigación como no mundo laboral, tes que escoller, non? Que queres mellor, seguir formándote, ter despois un futuro no que poda ser a investigación ou non, pero cando menos seguir formándote, ou queres retornos inmediatos á educación adquirida, pois é unha cuestión que tiven que afrontar nese momento. Tiven sorte porque creo que escollín ben para quen son eu como persoa, seguín pois pola idea de facerme un doutoramento e a poder ser fora e seguir profesionalizándome. Nese ámbito estou moi contenta despois dos anos, pero foi unha carreira longa, lóxicamente. Claro, María, decíamos antes na introdución que ti fuches a primeira economista, non? En recibir o premio María Bonenburger en 2024, a última gañadora, non? Deste galardón. Eu creo que, non sei ti como ves, pero creo que é un avance, non? Para entender que as ciencias sociais tamén son ciencia, non? Porque normalmente cando falamos de ciencia referimos máis pois a bioloxía, a física, as matemáticas, pero é difícil, non? Que dentro dese compartimento incluamos as ciencias sociais, non? Como de importante reivindicar isto? Moi importante. Para min deume moitísima ilusión, non por min, senón efectivamente por o campo de investigación. Un campo de investigación que non se ten considerado apenas desde unha perspectiva da importancia que ten científica, non? Entonces, fíxome moitísima ilusión para abrir camiño para outras compañeiras que son moito mellores que a min, que confío que o acaden en breve, non? Tamén este ano, pois, quedei moi contenta de que o Fronteras del Conocimiento do BBVA, que é un premio con moitísima reputación, se dé a profesores e investigadores en ciencias sociais. Por fin, porque somos moi importantes para entender que pasa no mundo. É ben certo que non podemos negar o importante que é, por exemplo, a investigación biomédica. É fundamental, por suposto, pero tamén é fundamental porque as persoas ao mellor non se queren poñer esas vacinas. Tamén é fundamental entender como as persoas se desplazan e se moven a pesar de que ao mellor hai unha determinada prohibición en establecemento. É dicir, somos tamén moi fundamentais para entender a efectividade de moitas das políticas públicas, de moitos dos inventos, de moitas actividades bueno, sobre todo, pois para dar ese ámbito de como a sociedade percibe determinados avances, políticas, remedios, etc. Este é o papel fundamental das ciencias sociais hoxe en día.
Sí, eu creo que hai que seguir insistindo niso, non? Porque a ciencia, pois, históricamente, a entendemos como algo máis técnico, máis natural, máis físico, e vai moito máis alá. Eu creo que este exemplo que nos pos, María, por exemplo, porque a xente non se vacina, está de plena actualidade, non? Cando estamos no 5º aniversario da pandemia, cando a administración de Trump está a devaluar completamente a ciencia, pois eu creo que aí as ciencias sociais, como ben dís, poden ter un papel fundamental. Por suposto que sí. Por exemplo, desde a economía, as persoas pensan que os economistas só contamos diñeiro, só contamos, o sea, temos esa visión contable, pero sí temos esa visión contable, pero esa é unha parte. Non só contamos diñeiro, tamén contamos como unha determinada política pública afecta a distribución da riqueza e como afecta de forma diferenciada ás clases máis altas e ás clases máis baixas. É dicir, que os economistas tamén temos moitísimo que decir na nosa contorna social e no diseño de políticas públicas, todo isto. Claro, María, neste campo no que ti traballas, como ben dís, na economía, non sei cales son os obstáculos aos que vos enfrontades as mulleres, non? Porque normalmente, cando falamos de mulleres científicas, centrámonos, como vos digo, nas disciplinas máis, máis técnicas, e sempre falamos das vocacións STEM, non? De por que as nenas non escollen estas carreiras. É certo que en ciencias sociais isto non é tan acusado, pero supoño que tamén vos enfrontades a moitos outros desafíos, non? Os teitos de cristal, a conciliación familiar, a fenda salarial, dicir que isto é común, non? Todo iso é común e máis, canto máis a científica e o ámbito no que te moves é máis cuantitativo, é dicir, máis análise matemática hai por detrás, máis nos enfrentamos aos problemas que teñen as rapazas nas carreiras STEM. Quero dicir, o estudo da economía, de feito, cambiou moitísimo nos últimos 20 anos. Non era o mesmo estudar económicas hoxe, non é o mesmo estudaras hoxe que hai 20 anos. Por poñerche un exemplo, agora mesmo xa falamos de un montón de algoritmos para Big Data, para análise de grandísimas cantidades masivas de datos que antes era impensable. Bueno, eso é case enxeñería de datos. Entón, a economía se enlaza ca enxeñería de datos e aí temos todos os problemas que teñen tradicionalmente os profesores e profesoras de matemáticas. Temos todos eses problemas igual, non na entrada de rapazas ás carreiras, pero sí despois no que é o seu ascenso, como académicas e como profesionais. Totalmente, non hai máis que ver o IBEX, non hai máis que ver a representación das empresas que ali cotizan no noso mercado todos os días e veremos como as mulleres están infrarrepresentadas en todos os postos e canto máis alto estés, máis infrarrepresentados estamos. Entón, entendo que as compañeras de STEM teñen o problema específico tamén de entrada, pero non é solamente o que quero decir é que eses problemas que elas nos din abranguen a todas as ciencias. Claro, o que diste non é só o problema de entrada, non é só que non entren rapazas, senón que o problema é todo ese proceso que vai impedindo que elas cheguen a postos de poder. Ti és directora científica de Covas, non? Dirixes este centro interuniversitario, María. Dende esta postura, non? Desde esta posición de dirixir este centro, por que lles custa tanto ás mulleres, non? Como é posible que en pleno século XXI, xa un século XXI avanzado, as mulleres teñamos que seguir loitando, non? Para romper, non sei se o teito de cristal ou o teito de formigón, aínda non o teño moi claro. Eu creo que costa por múltiples motivos. Costa primeiro porque nós non cremos que podemos liderar, punto 1, porque non nos educaron no liderazgo. Punto 2, costa tamén que os compañeiros ou en xeral as institucións nos recoñezan tamén externamente como potenciales líderes. E costa tamén porque históricamente non ocupábamos un cargo así. Por tanto, claro que costa. Hai moitas inercias que teñen que romperse, moitas novas formas de pensar, e, bueno, pois afortunadamente estou nun contexto e teño uns compañeros e compañeras que me apoian para o posto que estou a desenvolver agora mesmo, e moi agradecida a todos eles e ás 3 universidades por confiar en min. Pero ben é certo que é complicado, non? Decía unha compañeira miña, bueno, un traballo é ser director científico dun centro e outro é directora científica dun centro. Son traballos distintos, segundo esta observadora externa. E un pouco de verdade sí que ten. Os obxectivos son comuns, os dous postos de traballo, pero cando eres directora científica, bueno, pois tamén tens que aprender a decir certas cousas que ao mellor pois ti non as tiñas incluídas no teu ADN de comunicación, tens que aprender a comunicar dunha maneira asertiva, pero non agresiva,
progresiva, tes que aprender a facer moitas cousas que inicialmente pois non estaban previstas no que era o teu currículum vital. Entón tamén é unha aprendizaxe. Quero decir con eso que me sinto moi arroupada por os meus compañeros e compañeiras, pero é certo que hai uns pasos que nós mulleres temos que dar para facer tamén un uso do noso liderazgo. Claro, María, a primeira entrevista deste ciclo de Ciencia en Feminino fíxoselle a Marca Peáns, física de partículas no CERN, non? Entón, ela dicíanos que dende que o CERN está liderado por unha muller, as políticas de igualdade a verdade é que experimentaron un pulo, non? E que realmente se están esforzando moitísimo por tratar de non só levar a cabo políticas de igualdade, senón de crear contornas, non? Onde as mulleres se sintan cómodas. Entón, iso a verdade que me fixo reflexionar moito. Supoño que coincides, non, María? É dicir, se non temos esas referentes nos postos de poder, se non logramos romper con ese teito de cristal, vai ser imposible, non, acadar esa ansiada igualdade que soñamos. Totalmente. Mira, na universidade, en xeral, o 86% das persoas que ocupan postos de liderazgo nos grupos de investigación, os investigadores principais, son homes, 86%. Entón, é moi difícil, en xeral, crear efectivamente esa cultura de liderazgo, de capacidade, de empoderamento, ben entendido, non? Desde, por exemplo, desde o centro que agora mesmo dirixo, pois sí que temos un montón de actividades encaradas a empurrar as rapazas desde que rematan a tese. Por qué? Porque é fundamental non perder a carreira investigadora, que por eso se chama carreira, non perdela, hai que apoiar as persoas en todos os ámbitos do seu desenvolvemento, non? No caso das mulleres, pois, lóxicamente, hai algúns factores biolóxicos que hai que atender para que aí estemos atentas e que estemos vixiantes o feito de que por ter unha maternidade, esa persoa vai a retornar ao grupo de investigación, esa persoa se vai facer espazo, esa persoa vai seguir adiante, etcétera, etcétera. Hai que estar moi atenta para acompañar as persoas nos momentos vitais. E os momentos vitais son distintos para homes e para mulleres. E a cultura tamén de recrutamento dos grupos de investigación era un pouco distinta. Entón, definitivamente, hai que crear cultura, hai que crear equipo, hai que facer escoitar, que as voces escoiten, por moi dispersas e diferentes que sexan, e tamén por as dificultades que pode entrañar tamén a un grupo, un equipo pequeno, pois ter un entramado diverso, pero canto máis diversos somos, máis produtivos somos. Eso é algo que temos que aprender, xestionar a produtividade. Os grandes equipos, os grandes centros de investigación caracterízanse precisamente por eso, por ser capaces de xestionar esta heteroxeneidade, esta diferencia entre as persoas que configuran os equipos. É esa diferenza de perspectivas, de visión, o que fai ciencia de calidade, o que fai proxectos de calidade, o que xenera ideas que os outros non poden ver. Entón, é complexo, certamente, pero é fundamental crear esa política dentro dos centros, dentro das institucións, onde haxa visións completamente diferentes que sexan integradas da maneira máis suave posible. Claro, nesta intervención, María, mencionas algo que sempre sae a colación nestes temas, que é a conciliación. Claro, o problema é que as mulleres se deciden ser nais, se pasan pola maternidade, claro, experimentan un freazo nesa carreira científica. É inevitable que moitas veces non o experimentan os homens, non? Entón, eu creo que ainda estamos bastante lonxe, non? De conseguir igualar, non? Digamos, esas oportunidades. Estamos teóricamente prácticamente lonxe. Teóricamente, afortunadamente, desde que os homens poden solicitar unha baixa laboral de un mes, estamos un pertiño máis achegándonos a outras culturas, non? Noutras culturas é obrigatorio e imperativo que ambos os pais pidan baixas do mesmo período. Forma que non coincidan, de xeito que teñen que recaer os coidados de forma dividida. É interesante ver o que aconteceu na COVID. Todos nos fomos para casa, os investigadores e as investigadoras. Sen embargo, os investigadores masculinos aumentaron a súa productividade, mentres que decreceu drásticamente, dramáticamente, no caso da maioría das investigadoras mulleres, porque nos tivemos que ocupar de todo aquela pequenas circunstancias que había pola casa, non? Entón, é moi distinto que efectivamente temos que ter unha visión de xénero tamén nas políticas de conciliación, especialmente nas políticas de conciliación, non? Eso é fundamental, é entender que os derivados deso, non? Entón, sí que estamos lexos de ter políticas que sexan
respetuosas con estes ámbitos, pero ben é certo que polo menos demos algún pasiño na boa dirección e hai que recoñecelo. Pero ainda nos falta moito porque efectivamente, cando eu recibo un currículum vitae dunha muller e dun home, sei perfectamente, sin que ela o diga, se tivo fillos e cando estivo. Ou sei perfectamente nos momentos vitais que pasou, pois momentos de dificultade por isto, aparecen reflexados na escasez de publicacións científicas en determinados períodos vitais, mentras non é o caso masculino. Entón, claro, iso ten que no futuro pois correxirse a través de outras políticas máis inclusivas desde todos os ámbitos, non só desde a perspectiva puramente académica e científica. Claro, é que, María, o que non podemos negar é que os coidados seguen recaendo maioritariamente nas mulleres. Falamos da maternidade, pero tamén do coidado das persoas maiores, non? É dicir, ao final seguimos sendo responsables de coidar as persoas dependentes. Sí, é certo. É absolutamente certo, na grande maioría dos casos. Agora, efectivamente, hai cambios culturais que son interesantes, que se están producindo, hai un cambio tamén de normas sociais, onde realmente pois a figura masculina está moito máis inclinada a coidar, de feito, elas mesmos perciben que non coidar nada tampouco é correcto, non? Entón, están cambiando as normas sociais e hai un cambio cultural, pero os cambios sociais van lentos. O mellor o cambio científico é moi rápido, traca, pero o cambio social é moito máis lento e obedece a outros factores, non a que haxa ou non unha tecnoloxía, obedece a un sustrato cultural, a un sustrato incluso religioso, se me apuras, a un sustrato socioeconómico, a un sustrato de políticas públicas que empurren certos comportamentos, etcétera, etcétera. Repasamos algúns dos principais obstáculos do teito de cristal, falamos da conciliación, pero non quero que se me pase por alto a fenda salarial, non? Mais téndote a ti con este perfil de economía, non? Claro, é certo que no último informe de Científicas en Cifras que saca o Ministerio dice que as mulleres son maioría na administración pública, nos centros de investigación públicos, pero o problema está na privada, non? E de igual modo, na administración, evidentemente, os salarios son equitativos, pero claro, moitas veces a diferenza de salarios probablemente veña pois das produtividades, das que mencionamos agora, etcétera, non? É dicir, son como detalles que quizáis non vemos, pero sí que están creando, non? Esa fenda aínda entre homes e mulleres. Totalmente. E no ámbito universitario que pensarás tú, a maioría das universidades nas que nos movemos en ese informe son públicas, vale? Pois hai unha fenda salarial en termos medio entre homes e mulleres por hora traballada do 16%. É dicir, que estamos a falar de unha fenda salarial relevante, importante. E cando se produce, por que se produce? Pois, efectivamente, por certos complementos de produtividade ou produtividade malentendida, complementos científicos, outros complementos académicos que as mulleres non teñen. Por poñerche un exemplo, pois ao mellor as mulleres teñen menos antigüedade en determinados postos e, por tanto, xa tardaron máis en entrar a un posto estable, por tanto, pois produtividades asociadas con un determinado tipo, como, por exemplo, sexenios de investigación que requiren ter un contrato estable con unha universidade, pois ao mellor non o teñen, non porque non teñen as publicacións, senón porque non gozaron do contrato concreto para poder solicitar ese complemento retributivo. E como a eso, moitas outras cousas. Entonces, definitivamente, claro, no ámbito de complementos hai unha gran fenda salarial. E, bueno, en xeral, tamén no ámbito, por exemplo, de transferencia, outra grandísima fenda salarial. De feito, os nosos compañeiros son moito máis capaces de obter proxectos con empresas privadas onde poden remunerarse as horas de traballo que nós. E aí hai unha fenda salarial se computamos o total do que perciben homes e mulleres por contratos a empresas, as mulleres percibimos un 46% menos porque non somos capaces de xerar eses contratos importantes que retribuín ao grupo de investigación e retribuín, por suposto, as horas traballadas extra, non? Fora do teu horario laboral. Entón, hai moito aínda que decir, incluso no ámbito universitario, onde as ideas eu sempre digo aos meus alumnos, as boas ideas son unisex, non? As boas ideas teñen tanto homes e mulleres, pero ben é certo que despois, como se plasman na práctica, como se plasman no que son contratos de investigación, oportunidades laborais ou contratos de traballo é distinto. Eu creo que xa podería ser un lema, María, as boas ideas son unisex. Deberíamos de repetírnolo moito, non? O problema é que tamén temos que solucionar as trabas que nos imos atopando as mulleres polo camiño.
Pero máis alá da análise, non? Da situación da muller na ciencia, eu creo que hai algo de moitísima actualidade no que ti estás centrada, que evidentemente o impacto, non? O ámbito da economía ambiental e dos recursos naturais. É case obrigado mencionar o desastre da Dina de Valencia, a catástrofe causada, non? Pola Dina en Valencia, con máis de 200 mortos, non? Estes eventos extremos que sabemos, vamos, está máis que ratificado pola ciencia, que cada vez son máis frecuentes. É dicir, que cada vez nos vimos ter que enfrentar máis a este tipo de situacións extremas, non? Claro, dende o punto de vista da xestión, dende o punto de vista, neste caso, da economía ambiental, como analizas ti o desastre da Dina de Valencia, María? Porque realmente o que nos atopamos é que dende ese 29 de outubro segue a haber moitas incógnitas, non? Estamos aínda no camiño para ver cales son as responsabilidades. Sí, pois mira, isto pasa un pouco como en xeral hai algunhas pautas que se repiten en todo o que se chaman grandes eventos catastróficos, non? Ou eventos extremos. E así a bote pronto decir que inicialmente é moi difícil recapitular todos os datos necesarios, porque temos que reconstruir como era a actividade económica, como era todo no día anterior á dana ou nas horas anteriores a que acontecera iso. Que acontecía? Que pasaba? Quen producía? Como se compraba? Como se vendía? Canto se gastaba? Cal era a actividade económica? Cal era o estado de benestar? Benestar, outro elemento fundamental. Todo eso, o lecer, todo eso, temos que saber que pasaba aí. E despois, a continuación, ver, ben este shock, como cambia a sociedade en xeral. Non só a economía productiva, todo, cambian os recursos esenciais, os servizos públicos básicos, cambia absolutamente todo, non? E verás que cando fagamos toda esa recollida de datos, veremos que se isto sigue a pauta xeral, e é máis probable que sí, que observaremos que definitivamente os custos económicos van a ser grandísimos, non soamente os custos de reconstrucción, os custos de reconstrucción, se me permiten, case é o menos importante de todo. Vai haber custos económicos moi importantes, pois perda de traballos, perda de incluso de iniciativas laborais, perda de empresas, perda de interese incluso dentro das propias persoas de desenvolver o que son os seus activos e demais. E despois vai haber outras perdas moi importantes que xa as vimos, que lamentablemente son estes máis de 220 persoas que morreron, perdas a vida humana, pero tamén moitos efectos psicolóxicos. Podemos poñer, por exemplo, o Prestige. E cando aconteceu o Prestige, en determinadas zonas altamente afectadas, foron os consumidores máis grandes de ansiolíticos de toda España durante ese período concreto. E é o que, lamentablemente, van a aflorar despois de certo tempo determinadas custos sociais, custos á saúde, que son superimportantes e que están moi pouco descritos. Eso vai ser moi importante, vai ter unha eiva e vais a ter, por suposto, uns efectos a medio e longo prazo nesa xeración que se viu afectada, non solamente por non poder ir ao cole durante 3-4 meses, que ao mellor no período vital eso é irrelevante, pero que sí vai ser relevante é ese recordo de sentirse impotente, de sentirse incapaz, de sentirse temeroso, de ter frío, de ter medo e de sentir que todo o que tiñas foise. Eso para os nenos é hiperdramático e vámoslo ver, lamentablemente, en estadísticas futuras. Claro, ademais, polo que contas, a reconstrucción máis material, digamos, non é un pouco o de menos, e realmente vai ser moi difícil que esa xente acabe, entre comillas, a normalidade, non? Porque a fin de contas, perderon as súas casas, perderon os seus medios os seus coches, os seus medios de transporte, perderon en moitos casos a familiares, e claro, moitos perderon os seus traballos, perderon os seus negocios, claro, incluso dende o punto de vista da economía, por moita análise que fagamos, vai ser moi difícil, non? Que recuperen pronto esa vida que temos. Definitivamente, moitos deles perderon a autoestima, perderon a confianza, perderon a capacidade de seguir pelexando, hai moita perda, tanto económica como non económica aí mesturada, sí. Sí, é así, é lamentable, é duro, e temos que saber que, desgraciadamente, o que a ciencia nos di é que temos que ter moita cautela porque todo este tipo de incidentes pode acontecer con maior probabilidade e ser máis agresivos no futuro a conta do cambio climático. Entón, o que din internacionalmente, o que se fala é que é preciso ter políticas de prevención, é preciso estar, entre comillas, preparados para estas circunstancias que poden ter efectos masivos, pero ben é certo que é moi complejo
complexo porque son elementos que requiren unha coordinación moi directa de múltiples aspectos entramados da administración pública, tanto aquí como en Estados Unidos, como en Canadá, como en calquer lugar onde acontecen, todo este entramado que ten que estar perfectamente formado e alineado é complexo de que actúe de forma rápida e eficaz. E é precisamente tamén na literatura e no que é o estudo dos eventos catastróficos vese que as primeiras horas son vitais. É igual que cando desaparece unha persoa. As primeiras horas, as primeiras 24, 48 horas determinan moito como vai ser o devir das circunstancias a medio e longo prazo. Claro, de aí, non, que se estea enfocando a xustiza precisamente en saber que pasou, non, nesas primeiras horas. Agora estábamos falando da Dina de Valencia, María, pero tamén mencionaches o Prestige, non? Un desastre natural que nos tocou de cheo, obviamente, os galegos, non? E que, aínda que pasaron máis de 20 anos, pois a verdade é que aínda segue, non? Aí ancorado na memoria colectiva. E, de feito, ti encargaxeste desa avaliación económica, non? Dos danos ambientais. Como recordas ese traballo? Bueno, ese traballo para min é superimportante porque me construiu como persoa por dentro. Eso xa era unha individua adulta, pero tive a fortuna de colaborar nese proxecto que para min é un proxecto vital desde múltiples perspectivas. Como galega significou moito, por suposto, significou moito tamén a confianza que tivo a Fiscalía nese momento na ciencia social, na ciencia económica, para que lle amosáramos un número, canto perdéramos. Non? Canto perdemos do Prestige. E iso é importante porque era a primeira vez que se facía, era importante tamén a perspectiva científica de afondar no problema, non? Tamén é importante. O fiscal pode determinar un número de compensación que considere oportuno, de acordo ao seu coñecemento, de acordo a algúns peritaxes, pero un estudo científico era a primeira vez que se facía en España. Entón, así o fixemos, que defendemos o mellor posible na audiencia provincial e que despois hasta foi utilizado tamén na causa do Supremo e demais. E, bueno, tratábamos de poñer o número que a medio e longo prazo víamos que en torno a 4.400 millóns de euros nos costou o Prestige á cidadanía española, non? Con ese foi o número que solicitou en acordo común a Fiscalía e a Defensa do Estado. Eso foi interesante tamén desde unha perspectiva tamén de concienciación colectiva, non? Isto foi masivo, isto foi enorme. Lamentablemente, pois, como ben sabemos, a causa do Prestige está ancorada en Inglaterra, en Londres, con ámbitos xurídicos que se escapan moito ao meu entender, no? Pero cuestións de responsabilidade relacionadas co feito de que, bueno, que a empresa pois realmente era unha empresa chamémoslle de terceira división con múltiples entramados que dificultan moitísimo o que é a súa análise posterior e o que é pois a pedir e solicitar pois esa compensación equivalente ao dano ocasionado, no? Que é o que faríamos desde unha perspectiva económica. Ben, é certo que aínda que aí está todo aínda empantanado, si é certo que anticipamos moito traballo e, sobre todo, pois unha forma de actuar. Que debe facer a xustiza? Pois pedir compensación. Que deben facer os xuíces? Mirar que, nun principio, pudo ser responsable directo ou indirecto. Entón, esas son cuestións moi relevantes. Por que son relevantes? Pois porque en España non existe unha historia de telo feito así. En España tivemos, lamentablemente, accidentes ambientais gravísimos, como, por exemplo, a presa de Tous e moitos outros, que eran tan grandes e tan xigantescos que a xustiza, naquel momento, non sabía afrontalos. E, basicamente, o grande porcentaxe de accidentes ambientais en España ou catástrofes ambientais, por decirlo de un xeito, prescribiron antes de que houbera unha sentenza clara. No? Entón, claro, iso tamén é moi importante porque temos que ter todos os mecanismos engranados na sociedade para protexernos, sendo a xustiza un deles, é un moi importante, un mecanismo cohesionador superimportante. E teñen que ter a información veraz, a información científica para tomar as decisións que consideren máis oportunas. De alguma maneira, María, o Prestige sí que marcou, non? Un antes e un despois para digamos, darlle visibilidade á importancia de avaliar económicamente estes desastres, non? Nos así o creemos, non pretendemos
ser protagonistas de nada, ademais é moi importante se se fai un estudo deste tipo que o estudo sexa protagonista, non a persoa que o fai, é o número protagonista, é a sociedade a que perdeu e a sociedade que perdeu todo isto, non é a persoa que o defende, nin a persoa, nin o equipo de investigación que o fai, pero sí, para nós foi moi relevante en termos de credibilidade, sobre todo porque foi un estudo que internacionalmente tamén foi moi aplaudido, a partes del foi publicado cando se pudo en revistas científicas de alto impacto, e, bueno, aí quedou para o futuro, non? Xa para ir rematando, María, esta terceira sesión de ciencia en feminino, ti que te enfocas nesta economía ambiental, cales son as liñas de investigación que estás a desenvolver agora mesmo? Pois mira, agora mesmo estou traballando máis con eventos extremos, vale? Quero relacionalos con outro tipo de eventos que nós non vemos directamente, por exemplo, eventos extremos tamén na rede, vale? Parecerá sorprendente, pero habitualmente os eventos extremos van acompañados de moitas outras circunstancias e algúns deles teñen que ver con brechas de ciberseguridade, pero a altísimo nivel. Entón, cando se produce unha catástrofe ambiental, cando se produce un gran shock no sistema, ese shock é aproveitado por axentes malignos externos para facer determinado tipo de actividades. Estou a mirar un pouco, pois cal é a casuística, tamén é a relación que existe entre eventos extremos e ciberseguridade ou ciberataques, no meu caso. Parecerá sorprendente, pero durante o período da COVID e durante períodos onde existe alarma social por determinados eventos é onde máis se concentran este tipo de incidentes. Entón, a sociedade faise feble por múltiples aspectos, non só na rede online, senón tamén offline, como lle din en inglés, na realidade. Entón, nas dúas realidades, na realidade virtual e na realidade auténtica, nos facemos moito máis febles. E é unha perspectiva, un ángulo que estou a analizar agora mesmo. Pois é moi interesante, María, porque claro, quizáis como que a simple vista non o relacionaríamos, non? Pero o que estás a constatar é precisamente iso, que os ciberataques coinciden con eses momentos nos que a poboación se sente pois máis desamparada por estes eventos extremos. Efectivamente, a poboación, a sociedade, o Estado, todos os entes do Estado están ocupados con servicios de emerxencia e primeira necesidade, etcétera, e é un momento idóneo para facer certas cousas. Entón, é un pouco unha liña de investigación que estamos a desenvolver, pero é unha liña de investigación que pensamos que é moi fructífera e moi interesante, porque ben é certo que cada vez os ciberataques son máis grandes, máis prepotentes e tamén teñen uns efectos moi significativos. Claro, iso, a fin de contas, o que nos axudaría é a poder previlos mellor, non? A evitar os caos que poderían xerar pois na administración ou que distí ou pois a grande escala, non? Eses roubos masivos de datos de usuarios que reciben moitas compañías e que xeran pois bastante alarma, evidentemente, non? Certo, en Estados Unidos teñense dado eventos extremos de ciclóns, etcétera, que foron acompañados, por exemplo, de cortes en suministros fundamentais como electricidade. E ao mellor moitas persoas pensaron, están correlacionados, claro que non temos electricidade porque pasou todo isto, e non era necesariamente o caso, non? Entón, hai moito que estudar por detrás porque a verdade é que cando nos facemos febles, pois hai moitas múltiples consecuencias, múltiples derivadas. Pois, María, a seguir investigando esta liña moi interesante, seguro que nos ofreces datos moi reveladores e, sobre todo, moitísimas grazas por participar nesta terceira sesión de Ciencia en Feminino. No, grazas a vos, grazas por terme convidado, grazas a ti por presentar unha entrevista tan agarimosa e, xa sabedes onde estou, é un placer e aquí estou para o que precisedes agora ou no futuro. Un placer colaborar con vosco sempre. Moitas grazas, Laura. Moitas grazas a ti, María. Grazas.